Unha maravilla, a verdade. máis tesouros recuperamos hoxe. Grazas ás mans de miles de tecelás, Galicia liderou a produción de liño ata o século XIX. Un proxecto impulsado pola Xunta e o sector téxtil quere recuperar tamén este cultivo e revivir os seus usos. Todo comeza aquí, coa semente de liño galego. Este fermoso campo de liño está en Castrolandín, unha aldea de Cuntis na que un grupo de amigos formaron a comunidade textil do Umia para sumar todos os seus esforzos individuais de anos anteriores e sacar adiante todo o ciclo da planta ata o tecido. Este ano por primeira vez sementaron xuntos esta leira. Xuntaron 25 persoas con gaiteiros e pandereteiras incluídas. Nunha semana van colleitalo e agardan a mesma xente ou máis. Amigos e amigas que o que facemos pois, é estar traballando ou investigando. Temos aquí unha mistura de semente galega e portuguesa que tamén é importante o tema das sementes, non? De manter as nosas. Fixemos unha primeira festa porque isto ao final cada traballo é unha festa, non? Tamén para plantar o liño e agora pois haberá que quedar para apañalo, haberá que quedar para rastelalo, para leválo a cocer ao río. Recuperan ferramentas, vocabulario e o misterio da transformación que engallolou a Manuel, un dos maiores expertos en arte textil galega, con case 30 anos de investigación e recolleita entre tecelás. A súa colección de 260 pezas viaxa por Galicia na mostra Tecedeiras, Arte e Talento na Sombra. A maioría son cobertores de principios do século XX, o máis antigo é de 1860, todos en rechamantes cores. É un dos elementos característicos do tecido galego, por un lado a cor, e por outro lado a gran capacidade, a gran variedade compositiva e decorativa. Algúnas das combinacións máis habituales son o vermello e o azul, por exemplo, o vermello e o negro, e o vermello como unha das cores principais. Eran pezas que eran regalo de boda ou regalo de casamento, formaban parte da ajuar, que é un pouco o motivo polo que chegaron en este estado de conservación. Hai tecedeiras que contan que copiaban polos abecedarios, non? Polos libros de bordados, e tecedeiras que sacan, que che din que os sacaban da cabeza, e incluso algunhas que deseñaban o chan da cociña con un carbón. Estas pezas están confeccionadas en este caso en 3 panos e aquela tamén, e están tecidos en individual, só pues, con tamaños de en torno a 80 centímetros. Entón, é imposible facer cadrar 3 panos diferentes se non é un deseño previo. E realmente estas mulleres son creadoras de arte contemporáneo. Do tear saían tamén os tecidos lisos para a roupa da casa de vestir, como sabas e camisas. Tanto tecían sacos e alforxas como o enxoval completo dunha noiva. Unha arte vixente desde a ocupación romana nunha Galicia que chegou ser número 1 na produción de liño. Por distintos motivos sociais, de sistemas de propiedade da terra, ese boom que se dou desde mediados do século XVIII hasta principios do século XIX, que desapareceu, que pasou de ser un gran sistema de produción de liño que se exportaba para América, se exportaba para o resto da meseta, na que se estima que hai máis de 10.000 personas en torno a 1750 tecendo en Galicia, homes e mulleres, que é un volume moi elevado. Como aquelas mulleres, a maior parte dos membros desta comunidade sabe tecer ou está a aprender. Algúns mesmo dispoñen de tear propio, feito por eles mesmos, como Manuel. Leva 13 anos tecendo e investigando e arela compartir a riqueza recollida nun Museo Textil de Galicia. Que aglutine todo ese coñecemento e que nos sirva para dar valor, investigar, dar ese coñecemento a novos creadores que o poñan en valor de outro xeito. Quero dicir, toda esa cantidade de riqueza non debería quedar aí, perdida. Moitísima xente nova interesada. No proceso do liño, todos os anos nos escribe xente para vir, é dicir, que interese, claro que hai. E despois que é un campo profesional, dende o punto de vista artístico, dende o punto de vista da decoración do fogar, é dicir, que é un campo que ten posibilidades. Readaptar todo ese coñecemento tradicional a novos xeitos. Poñer o foco non só na produción, sino tamén en toda esa bagaxe que é propiedade dun pobo. Xa te digo, non é propiedade miña porque o recollín ou de Manuel, non. Propiedade de que non lo transmiteu e nós temos a obrigatoriedade, por decirlo de alguma maneira, de transmitirlo tamén. Tanto a comunidade textil do Umia como as asociacións de mulleres de todo Galicia atesouran unha riqueza de base que estarían encantadas de compartir para construir un futuro cos saberes do pasado.